Despois de meses denunciando a situación da sanidade en Meis e tras varias reunións co xerente da área sanitaria, a Xunta move ficha e accede a celebrar un encontro entre a alcaldesa da localidade e o conselleiro de Sanidade. Esa reunión vaise celebrar en vindeiras datas. Sería a primeira vez que me recibe o conselleiro, sempre até agora me recibe o xerente da área sanitaria, pero sí que esta mesma mañá, fai unha hora e pico, me chamaron do seu gabinete e bueno, se vai a celebrar unha xuntanza, pois eso, para a semana ou para a seguinte. A alcaldesa aproveitará o encontro con Julio García Comesaña para denunciar a falta de persoal e as consecuencias que iso implica. Tamén demandará a volta de servizos que considera esenciais, como a matroa ou o pediatra, e a reapertura do consultorio de Paradela. Estamos desde fai algún tempo vivindo unha situación precaria, moi mala, con ausencia de médicos que cubran cando os outros están de baixo de vacacións, volver a tratar o tema do servizo de pediatría, volver a tratar o tema da reapertura do consultorio médico de Paradela, explicándolle cales son os motivos polos cuales desde o goberno de Meis e a xente de Meis considera que é necesario abrir, porque é máis seguro abrir para a seguridade de todos e de todas. A xuntanza confírmase apenas 2 semanas despois da mobilización organizada tras o colapso do ambulatorio da Rochela, unha situación que polo momento non se volveu repetir. Agora o problema podería trasladarse ao consultorio de San Martiño. Sabemos agora que o médico de San Martiño, do outro consultorio que está aberto, pois ten uns días, pois non sei se de vacacións ou de permiso, do que sexa. Sabemos que estaba solamente coberta a súa ausencia 2 días. Non sabemos ainda o que vai acontecer os xoves desta semana, hoxe e mañán o sabemos. Iremos, como isto se sabe solamente día a día, hai que chamar pola mañán para saber o que vai a pasar ese día. Estaremos en riba, obviamente. A alcaldesa aproveitará o encontro tamén para preguntar por outro asunto vital para a sanidade meisina, a construción dun novo centro de saúde. Si entra na axenda pois da Xunta a construción pois a corto prazo dun centro de saúde en Meis, que é moi necesario, como nos trasladou no seu día o xerente da área sanitaria, que dixo que ser sensible con esta necesidade. A reunión entre Comesaña e Giraldez vai ter lugar nas dependencias da Xunta en Pontevedra.